As obras de desdobramento e humanización do último treito da avenida Infante Elena entre as glorietas de Garaballa e Benigno Rivera avanzan a moi bo ritmo, tal e como comprobaron este xoves o presidente da Deputación e o alcalde de Lugo. Segundo sinalou o máximo responsable provincial, estáse a traballar moi rápido, polo que é probable que as obras rematen entre outubro e novembro, polo tanto, antes do prazo previsto. Esta actuación completará a renovación desta entrada á cidade, na que a Deputación inviste un total de 2,4 millóns de euros. Son unhas obras que eu creo que o día que concluyan vai ser unha alegría sin duda para a cidade de Lugo, porque significa que Lugo teña unha entrada digna pola parte norte, como merece a cidade, e que ademais mellorará moito o servicio non só da comunicación dos ciudadanos en sí, que é moi importante, sino tamén das zonas industriales e comerciales que hai nesta zona. Que para nós, como decía o presidente da Deputación, é absolutamente fundamental, porque comunica, é unha arteria que, aparte de soportar moitísima densidade de tráfico, comunica zonas moi sensibles da cidade, non? Os polígonos industriales, do ceao das Gándaras, tamén zona comercial, incluso ca autovía, e, por tanto, vamos a ganar en seguridade, en conectividade, en comodidade. Este novo tramo de medio kilómetro completará o desdobramento de toda a avenida. Grazas ao investimento da Deputación, esta vía pasa a ter entre 2 e 3 carrís de circulación por cada sentido, carrís bicis, beirarrúas, iluminación LED, mobiliario e arboredo. Vai quedar dotada ademais de todos os servicios para que se algún día isto se urbaniza con outros elementos, ben sea de vivendas ou ben sea de comercios, vai a ter xa totalmente os servicios instalados, así que eu creo que é unha obra completa, unha obra que sin duda, non sei como valorar o Concello, o alcalde dirá, pero é daquelas cousas que merece a pena deixar para o futuro. O rexedor lucense agradeceu o compromiso da Deputación co Concello de Lugo e o importante esforzo económico realizado pola institución provincial neste proxecto de presente e de futuro para a cidade.